Bueno, pues bons días a todos e a todas. E, como sempre, pues gracias por asistir a esta roda de prensa que convocamos para informar dos asuntos que tratamos na Xunta de Goberno que tivemos hoxe ás 11 da mañá. E hoxe demos un novo paso, un paso para min importante para cumprir o compromiso que temos co Concello, cos veciños e coas veciñas de Meira, do Concello de Meira, para abrir a residencia da Diputación neste municipio neste verán, que era o compromiso que tiñamos, abrirla neste ano e abrirla en torno ao verán. En ese sentido, para poder cumprir, como digo, este compromiso, a Xunta de Goberno do día de hoxe aprobamos a licitación do contrato para a prestación dos servicios básicos do Centro de Atención a Maiores de Meira por o período de un ano, que vai ser prorrogable por outro máis, e que ten un orzamento base de licitación de en torno a 625.000 euros. Como ven, unha cantidad importante para atender os nosos maiores do Concello de Meira e do seu entorno. Este contrato inclúe os servicios de cociña, os servicios de limpeza e asistencia para a residencia. Lembrarán ustedes que hai aproximadamente 15 días asinei co alcalde de Meira o convenio de colaboración entre a Diputación e o Concello para a posta en marcha do Centro de Maiores. Ademais, temos en licitación por un orzamento de 300.000 euros, estos independentemente dos outros 600.000, 300.000 euros máis, o contrato para a dotación de equipamento das instalacións, tanto mobiliario como electrodomésticos, nas zonas comúns, en habitacións, en cociña, en lavandería, oficinas, e sinalar que nun compromiso persoal, perdóname que fale en primeira persoa, pero foi unha cuestión que a mí me pareceu que para estar mellor atendidos, a dar unha mellor calidade aínda a que se veníamos prestando nas nosas residencias, a partir de agora, os usuarios das residencias que vayamos abrindo van a ter unha cama máis amplia, vai a pasar unha cama que ata agora viñan sendo de 90 centímetros, como hai en todas as residencias, pois agora vai a pasar a camas de 1,5, co cual eu penso que vai a permitir unha moita maior comodidade aos ciudadanos que sean usuarios das nosas residencias e, por tanto, axudará o seu descanso e axudará o seu benestar. O Centro de Atención a Maiores de Meira contará con 30 prazas, ampliables a 38 se fose necesario, e 20 prazas no centro de día. Ademais da de Meira, neste mesmo ano, temos previsto abrir a residencia de Pedrafita do Cebreiro xustamente antes de que acabe a primavera, o sea, antes de que cheguen as vacacións de verán, e cara a finais de ano tamén abriremos a de Navia de Suarna, que xa temos asinado tamén o convenio co alcalde de Navia de Suarna. Dende a Diputación de Lugo, e isto quero recordarlo porque a veces se nos olvida, imos seguir cumplindo os nosos compromisos que temos cos concellos en canto a residencias que temos comprometidas, por tanto é un compromiso noso. E eu creo que estamos demostrando día a día, pero creo que é conveniente recordar que, segundo dice o noso Estatuto de Autonomía de Galicia, que, como saben, é unha lei orgánica, e o primeiro que debe cumprir é o Goberno da Comunidade Autónoma, donde estemos, neste caso a Xunta de Galicia. Como digo, as competencias en materia de asistencia social, según a lei, según o Estatuto, son competencia da Xunta de Galicia. Bueno, pois a pesar diso, a pesar de unha competencia expresa do Goberno Autonómico, da Xunta de Galicia, non está transferindo ningún só euro á Diputación de Lugo para o funcionamento deste servicio de atención a persoas maiores ubicados en concellos pequenos para que as persoas que necesiten
ir a unha residencia, estén cerca do seu entorno, cerca do seu ambiente, onde naceron, onde viviron, na paisaxe no que desarrollaron as súas vidas e ao lado dos seus familiares. Por tanto, trátase de un servicio público que atende unha necesidade fundamental na nosa provincia, que ademais crea emprego sostible no rural, porque hai que recordar que cada unha destas residencias que abra a Diputación de Lugo xera un mínimo de 25 postos de traballo, con un ratio altísimo de atención ás persoas maiores, de case un posto de traballo por persona atendida, o cual facilita moito a atención e a calidade desa atención, pero que ademais estes postos están ligados a onde está ubicada a residencia, por tanto, unha maneira de xerar emprego onde máis o necesitamos para evitar a despoboación. Bueno, na Xunta de Goberno de hoxe tamén aprobamos o proxecto e a licitación das obras para acometer a mellora da estrada 2303 que comunica Parga con Santalla no concello de Guitiriz. Esta nova actuación que acometeremos na rede viaria da Diputación de Lugo, que, como saben ustedes, é a máis extensa de toda España. Non nos cansaremos de repetilo porque é así. Non somos a Diputación de máis presuposto, pero si temos a de máis kilómetros. E esta actuación que facemos nesta estrada entre Parga e Santalla, hacia o núcleo de San Breixo, pois será unha rehabilitación mediante rego asfáltico nun treito de 3,2 kilómetros desta estrada, entre o punto kilométrico cero, é dicir, desde o inicio da estrada hasta ese kilómetro 3,200, e que vai a ter un custe para a Diputación de Lugo de en torno aos 64.000 euros. A parte destes dous puntos que acabo de reseñar, tamén se trataron outras cuestións na Xunta de Goberno. Se analizou e quedou sobre da mesa para seguir avanzando a contratación do mantemento do robó da granxa de leite que temos na finca Galloso Castro. Por tanto, se nunha próxima Xunta de Goberno se aprobará. Tamén demos aprobación á xubilación de varias persoas, distintos servicios que alcanzaron a súa edade de xubilación e que esperemos que disfruten moitos anos desa xubilación e que lle agradecemos os servicios prestados a esta casa, na que traballaron toda a súa vida, algún deles máis de 37 anos, que son xa anos para prestar servicio, por tanto, ahora que descansen, que disfruten desa xubilación. Tamén prestamos a aprobación a modificación dun convenio que temos asinado coa Fundación José Soto de Ción, que tiñamos un convenio asinado para a conservación e a mellora do Castelo de Doiras, pertenece ao Concello de Cervantes, e que, debido á pandemia, debido ao COVID-19, estas obras tuveron algúns retrasos porque os permisos tardaron máis do debido, por tanto, digamos que fixemos como unha prórroga deste contrato para que poidan facer estas obras que consideramos de moito interés para mellorar o Castelo de Doiras, así que tamén prestamos a aprobación a esta modificación do convenio para manter o noso patrimonio, todo aquilo que depende da Diputación, ou podemos axudar desde a Diputación de Lugo. Así tamén prestamos a aprobación a unha aprobación de un investimento no Concello de Xermade en relación co Plan Único do ano 2020 para facer unhas obras relacionadas con o medio ambiente, que é outro tamén das preocupacións que temos nesta casa en relación con os servicios que prestamos na provincia de Lugo. E iso, basicamente, xunto con outros cuestións menores, foi o que eu desei hoxe a Xunta de Goberno da Diputación Provincial. Só unha pregunta. Estás falando de verán para a Meira. Que meses? Xullo, agosto, non sei. Bueno, Meira, posiblemente xullo, posiblemente, non podo afirmar agora, pero a nosa intención, antes de verán, falamos antes de agosto, que é o mes de vacacións por excelencia, cando se pode facer eso. Pedrafita irá xa antes, Pedrafita posiblemente vaya a finales deste mes ou a principios de xuño,
e a continuación irá a Meira. Navia sí que queda para o segundo semestre, posiblemente en torno a outubro, novembro, antes de final de ano. En todo caso, sería unha realidade tamén que prestaríamos nese concello, no concello de Navia, aquelas persoas que teñan necesidade de estar atendidas en unha residencia de calidade, pois Navia ou o seu entorno, pois tamén será unha realidade no presente ano. Sobre o posible pago polo uso das autovías. Bueno, eu creo que o que se está publicando, que vai na proposta do Goberno a Bruselas, eu espero que sexan desas cousas que se poñen nos plans que se mandan a Bruselas, moitas veces por indicación da Unión Europea, que sean desas cousas que non se leven a cabo, polo menos tal como está saindo publicado, eu non conozco en profundidade, pero eu estou convencido de que o Goberno de España, o Goberno de Pedro Sánchez, o Goberno socialista, atopará algunha medida, unha forma de financiar o mantenimento das estradas, que nadie discute que hai que mantelas, telos en bon estado, pero eu creo que hai mecanismos, ten que haber mecanismos máis xustos que este que se está planteando, que se está publicando, posto que para mí non é xusto que todos os ciudadanos sostenten da mesma forma, teñan rentas altas ou teñan rentas baixas. Por lo tanto, eu creo que atoparán, estou convencido, que o Goberno de España atopará un mecanismo máis xusto e que non trate por igual a todos aqueles que necesitamos usar as vías públicas, autovías, autopistas ou estradas, que necesitamos ter mobilidade, sobre todo en provincias como a de Lugo, donde estamos na periferia, donde necesitamos que a población se quede, non se siga marchando. Así que estou convencido, plenamente convencido, de que o Goberno de España vai a topar algún mecanismo máis xusto do que se está publicando e do que posiblemente sugeriu Bruselas, pero eu creo que estas cousas son aínda, estamos empezando e habrá moito que falar, moito que negociar e ao final, se hai que establecer algún mecanismo de financiación, pois eu espero que sexa un mecanismo máis xusto e que se financie sen carga para aquelas persoas que teñan unhas rentas baixas. A vostedes. Y buen fin de semana. Igualmente, hombre.